Hola, buen día a todas y a todos. Es práctica xeral de este gobierno confundir o interés de la administración pública galega que solo debe servir o interés común con interés del Partido Popular. También, na moitas veces mal chamada publicidad institucional, agochas en demasiadas ocasiones propaganda partidaria o subvenciones encubiertas a algunos medios, como ten sido denunciado en muchas ocasiones. A subvencións aos medios galegos, coido que na actual situación de crise económica son precisas para evitar peches de medios de comunicación como xa ten ocorrido nos últimos anos, inda que resulta alarmante que o goberno permitira, por non dicir provocara, a desaparición dos medios de comunicación en lingua galega coa súa política de subvencións. E son diputada cun compromiso electoral coa ciudadanía que inclúe como unha das 33 líneas programáticas a defensa do ámbito informativo galego con medios de comunicación non sometidos aos poderes políticos e económicos. Por iso, non pretendo acabar co apoio aos medios de comunicación, pero sempre con criterios objetivos e non con subvencións encubertas sometidas a arbitrariedade para tentar condicionar a favor do goberno do PP a liña informativa ou tentar comprar silencios. Insisto en que precisa a defensa activa do ámbito informativo galego, pero con medios de comunicación non sometidos aos poderes políticos económicos. Por iso, e sobre todo, para os medios de comunicación públicos deberían cumplir e non cumplen os objetivos que se fixaron na lei que nin siquiera se aplica para reducir os membros do Consello da Radiotelevisión Galega. A publicidade institucional faise con fondos públicos, con cartos de todos e de todas, e significa unha chega de fondos aos medios en tempos de contracción da demanda de publicidade privada, que compra adxudicar en convocatorias públicas e obxectivas. Convocatorias públicas e obxectivas que reclama o mesmo Consello de Contas nos seus informes. Tamén o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia e o Sindicato de Xornalistas de Galicia teñen reclamado transparencia nas axudas aos medios. Por iso, vou apoiar a toma en consideración da proposición de lei de publicidade institucional de Galicia que presenta hoxe o BNG. Como ben saben vostedes, a toma en consideración da proposición de lei non supón asumir o texto na súa literalidade e mesmo se pode apoiar con discrepancias importantes, aínda que este non sexa o meu caso. Do que se trata, señores do Partido Popular e señoras do Partido Popular, é de si se considera preciso regular a publicidade institucional nos seus contidos, no seu idioma e no xeito de adxudicala a unha ou outra empresa. Se estivésemos diante dun goberno normal, dun goberno que practicase a democracia no que ten que ver coa elemental distinción entre goberno e partido, cabería esperar que o Grupo Parlamentar do Partido Popular apoyase tamén esta proposición de lei. Pero como se trata da Xunta do señor Núñez Feijó, a Brigada de Demolición de Galiza e do Galego, sei que non van a querer renunciar a ningún recurso que lles permita condicionar a opinión publicada para anestesiar a ciudadanía mentre se empobrece, destrúe os servicios públicos e mesmo, iba a decir asasina, pero despois a presidenta me recriminará, polo que vou a decir que deixe a morrer os doentes, negándolles os fármacos que lles poden salvar a vida para adicar os fondos públicos a amigos e amigotes do presidente e dos seus acólitos. A Xunta Electoral reprendeu o goberno galego ata 9 veces na campaña electoral ao Parlamento por incumplir a lei electoral. No ano 2012 e dende o 27 de agosto ata as eleccións ao Parlamento galego, durante esa campaña, a Xunta Electoral ordenou retirar, por exemplo, a firma do acordo con Pemex para a construción dos buques hoteis en Esteleiros Galegos. Tamén tivo que eliminar da web oficial unha noticia na que se vertían acusacións contra o alcalde de Lugo. Tuvo que retirar unha campaña de benestar sobre o decálogo de dereitos das persoas maiores. Tamén a campaña de publicidade Paisaxe Galega, unha tarefa de todos. A visita do conselleiro, en ese momento, Jesús Vázquez, a un colexio. O acto de presentación de novos asientes da Policía Autonómica.
a visita da conselleira de Sanidade ao Hospital de Vigo, a visita do conselleiro de Medio Ambiente ao Concello da Estrada con fin de anunciar o proxecto de urbanización da cidade do Mueble. É decir, o Partido Popular, durante a campaña do ano 2012 as eleccións ao Parlamento Galego, e cumpliu reiteradamente a lei electoral e utilizou a institución para converter a publicidade institucional e propaganda partidaria e electoralista. Podemos observar que esta dinámica e esta forma de facer política e de utilizar as institucións do Partido Popular non rematou no ano 2012, sino que nesta nova campaña para as municipais e campaña para as eleccións estatais, o Partido Popular volve a utilizar as institucións para facer propaganda electoral. Así, nesta campaña podemos escoitar nos medios de comunicación e ler nos medios de comunicación como o señor Núñez Feijóo deixa de vendernos México para vendernos Chile e Colombia, con promesas de carga de traballo para as nosas empresas, promesas de incremento de exportacións, pero que non se concretan absolutamente en nada máis que na propaganda. Promesas de medidas para mellorar a transparencia e a democracia, promesas de presentación de leis nos próximos 5 meses, é dicir, en plena campaña se promete o que despois, outra vez, non se vai cumplir. Falaremos despois tamén das promesas de construccións de novos centros de saúde, cando levan incumplindo a construcción deses centros de saúde ano tras ano. As mismas promesas e as mismas mentiras, campaña tras campaña. Hoxe falaremos de máis publicidade electoral disfrazada de iniciativas de goberno, nas comparecencias, por exemplo, sobre vivenda e emprego. Máis medidas publicitarias que non levan a ningún lado, que non levan ningún compromiso e que só pretenden enganar a poboación para intentar que todas esas persoas que son conscientes neste momento de que as políticas do Partido Popular non están dirixidas a mellorar a vida das persoas, a mellorar a vida da clase media, a incrementar os salarios e a reconocer os dereitos básicos da cidadanía, esas mentiras xa non van a ser creíbles porque se repiten constantemente campaña por campaña. Sei que o Partido Popular non vai aceptar regular a publicidade institucional, como se negan a calquera proposta sensata das que os distintos grupos da oposición fan acotío, pero retrataránse un pouco máis. Non se pode vir a esta Cámara a vendernos medidas para a democracia, medidas dirixidas a unha maior transparencia, e actuar da forma que se actúa, manipulando os medios de comunicación, utilizando a publicidade institucional como propaganda electoral, unha campaña tras outra. Espero que en aras da democracia e desa transparencia que o señor Núñez Feijóo nos viu a vender o Parlamento, sexan vostedes quen de votar a favor desta proposición de lei. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Martínez. Como vostede...